O primeiro punto da orde do día é a aprobación das actas anteriores, que son a do 3 de abril de 2024 e a do 14 de maio. Hai unha pequena cuestión. Eu non formado parte de distintos mandatos. Antes, claro, digamos que as actas eran de outro sitio, pero agora están gravadas. Por exemplo, outro día que houve algúns laxos, está todo grabado, un deles afectaba a mí, que falaba, en vez de da 54, falaba da 59, evidentemente que non existe. Eso que pasámoslo por alto. Perdón, non estou entendendo. Bueno, Recolleuse na acta e que ao estar grabando, sí. A veces hai engaños, ou un engaño manifesto. Sí. Bueno, ese é como, eu, por exemplo, tamén nunca afecta a mí. vamos a ver, teríamos que recoller o que estás dicindo, non? Hai que recollelo. Podías ti, agora, nesta sesión, facer unha corrección. Bueno, aquí equivoqueime, en vez de a 54, é a 59. Non, neste caso era ao revés. Bueno, a 59 era a 54. Bueno, o importante é que se pode corrixir. Vale, moitas gracias. Vale. Algún comentario máis con respecto á aprobación das actas? Un comentario, pero realmente nós nas actas escritas o que estamos recollendo en este momento é as propostas e dictames. Despois hai a grabación que é onde se ven os lapsus ou as equivocacións, que eu entendo que son errores materiais. Entón, realmente non é unha corrección de acta. Pero, eu isto digo, non fai falta que tome desapunte, simplemente digo porque as actas son os dictames aprobados. Entendo que se corrixiu na acta. Comprobado e... Unha acta escrita? Non o cheguei a ler. Non, están os ditames, os votos, e despois está a grabación co selo. Entón, se hai que corrixir, non sei como se procede. Claro, pero non sei onde foi, se foi na... Vale. En calquera caso, podese corrixir, Queda ahora mismo que estamos falando, queda na grabación. Pois que o que di a secretaria, se hai unha corrección dese tipo, se se cometeu un error, este grabado ou non este grabado, ti acabalo de decir de forma verbal, modifícase e punto. Non hai máis problemas, non? Claro, pero tedesme que decir, cando sexe así, exactamente cal foi a palabra ou cal foi o... en que punto. Vale. Neste caso non foi nin ben, pero... Eu se queres fago constar ahora aquí, pero xa vai salir na acta, en eso ten razón Dalia. Faino constar. Vale. En calquera caso, algún outro comentario sobre o punto número 1 da acta, do 3 e do 14? Non. Entonces, votos a favor? Apróbase por unanimidade. O segundo punto da orde do día é a aprobación. Se procede da elección do xuíz de paz substituto. Voume limitar a ler o acordo. Proponse ao Pleno a adopción do seguinte acordo. Primeiro, elixir a dona Yolanda Mogorosa Neira como xuíza de paz substituta ao non ter eiva legal ningunha, segundo se deriva do expediente e conta cunha ampla experiencia e disponibilidade horaria. Segundo, dar traslado do presente acordo ao xuíz de paz de primeira instancia a instrucción do partido xudicial que o levará á sala do Goberno do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia. Este foi o dictame emitido pola Comisión Informativa. Moi ben. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Moi ben, boa tarde. Pois nós, como dixemos na Comisión Informativa, entendemos que é a persoa idónea e que prosigue no seu mandato, polo tanto, nada máis que decir, o noso voto vai a ser a favor. Portavoz do PSDG, portavoz do BNG, portavoz de Antemelide. Bueno, entonces non utilizamos o segundo turno.
cuya copia foi entregada a cada un dos grupos políticos que van numerados do 220 do 2024, de data 22 de marzo de 2024, ao número 343/2024, de data 21 de maio de 2024, ambos os dous incluídos. O seguinte punto son mocións, robos e preguntas. Bueno, hai unha moción presentada por Adiante Melide, polo BNG e polo PSDG-PSOE. Vamos a proceder primeiro a facer unha pequena introdución e votar a urxencia da moción. Ten a palabra o portavoz de Adiante Melide. Nada, a urxencia ben dada porque, bueno, falta prácticamente un mes para a celebración do San Pedro e como isto ten unha serie de cousas que organizar e organizar, por lo tanto, traese de maneira urxente para ir avanzando, non? E a xustificación. Ten a palabra o BNG. Algúna cuestión que teña que comentar con respecto á moción? Algúna cuestión? Algúna cuestión o portavoz do Partido Popular? A portavoz, neste caso. Non, en este caso imos a votar a favor da urxencia. Entón, ahora mismo fai a exposición de motivos o portavoz de Adiante Melide. Bueno, como sabe a maioría dos presentes, as medallas de Melide foron creadas no ano 2001 para distinguir aquelas persoas e institucións melidáns ou mesmo descendentes de melidenses que contribuirán ou que contribuirán a apoiar, traballar e divulgar o nome de Melide. As medallas poden ser concedidas a título individual ou un organismo colectivo, como xa temos feito nesta corporación, polo seu labor desenvolto en calquera das facetas da actividade humana, se xa merecedoras do recoñecemento da nosa vida. Así, as trayectorias, que son reflexo dunha actitude e traballo salientable, deben ser guías para as futuras xeracións que queiran seguir engradecendo a realidade de Melide. Por lo tanto, propomos ao Pleno da Corporación e queremos que así se xa avalado a concesión de medalla de Melide na súa categoría de ouro a Leonardo Miguel Sueiro polas súas iniciativas a prol da economía local e de ter creado unha das empresas senlleiras no tecido económico da terra de Melide. E tamén queremos propoñer a concesión de medalla de ouro a título póstumo a Jesús Carlos Pampín Rúa, falecido recentemente, pola súa laboura a prol do deporte melidá, sendo un dos fundadores do Club de Fútbol de Melide, do cal foi o seu presidente dende o ano 1993 ata o 2015. Por lo tanto, a proposta é conceder a medalla de ouro, categoría de ouro, a Leonardo Miguel de Sueiro e a título póstumo a Jesús Carlos Pampín Rúa. E antes de entrar a debate, creo que facía falta informar a Secretaría de Intervención e creo que o queren falar de viva voz, non? Sí. Informamos favorablemente a proposta, tanto intervención como secretaria. Bueno, pues xa falas polos dous, nada que decir. Bueno, perdón. Vine moi mandona. En calquer caso, estás de acordo, non? Bien. Portavoz do BNG, algún comentario ao respecto da moción? Bueno, nada, que as escollas nunca son fáciles, pero, bueno, por razóns máis que evidentes, as persoas os nomes que están sobre a mesa, enténdese que así o merecen. Eu, personalmente, nunca tive ocasión de falar con ningún dos dous, pero desde a miña óptica persoal, pois entendo que son merecedores. Bueno, de tal distintivo. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Ben, moitas gracias, señor alcalde. Ben, dende o Grupo Popular sí que nos aledamos de que se retomen as medallas de Melide despois de anos sen nomear a ninguén.
e que tamén agardamos que se prosiga nun futuro con outras propostas que entendemos que hai persoas senlleiras que dunha parte ou doutra temos proposto e que creo que creemos, vamos, dende o Grupo Popular que son merecedoras. Por outra parte, tamén quixéramos decir que calquera iniciativa deste tipo, é dicir, ou calquera outra que supoña ensalzar o nome de Melide ou das súas xentes ou do seu bo facer da xente de ben, sempre contará co apoio do Partido Popular e deste humilde grupo político. Polo tanto, xa vos digo, o noso voto vai a ser a favor e entendemos que cumpren de sobra cos requisitos para ser galardoados neste 2024. Moitas grazas. Eu, como alcalde, teño que dicir que cando se propón a algunha persona para darlle esta distinción do Concello de Melide, alégrome profundamente de que seña por unanimidade, de que todos os grupos políticos e todas as persoas que forman os grupos estén de acordo nunha distinción destas características. Polo tanto, teño-vos que dar as gracias ao Partido Popular, ao PSOE, ao BNG e, por suposto, ao meu grupo Adiante Melide. Polo tanto, se considerades que hai que ter outra ronda de intervencións, producirase, pero, se non, procederemos a título póstumo a Jesús Carlos Pampín Rúa. Eu empecé a xogar ao fútbol cando el se retiraba, independentemente de que non pensásemos igual en determinadas cuestións, sempre mantuvemos unhas discusións, conversacións absolutamente cordiales, respetando a forma de pensar de cada un, sendo diversas, non ten por que haber unha falta de entendemento no persoal, independentemente de que non coincidíramos en outras cousas, pero creo, sinceramente, que é merecente desta medalla. Do mesmo modo que a outra persona, Leonardo Miguélez, pois, bueno, invertiu neste Concello, crea postos de traballo neste Concello a través do tempo e sigue invertindo en Melide porque cree no seu futuro. Polo tanto, moitas gracias a todos os grupos políticos e vamos proceder á votación. Votos a favor da concesión das medallas. Entonces, é por unanimidade, cuestión de que me alegro e espero que todos vós estedes o día da entrega de medallas, o día do patrón de Melide, San Pedro. Quedades todos, ás 12 da mañán. Gracias polo apuntamento. Entonces, espero que todos estedes, porque, sí, é pleno. Entonces, estaremos todos no pleno para a concesión destas medallas, que é por unanimidade. Moitas gracias a todos os grupos políticos e, agora, se hai algún ruego ou algunha pregunta. Vai a facer o meu compañeiro Tono un rogo que quedou a medias no outro pleno e ainda está sin arranxar. Entón, paso a palabra. Boas noites. Queremos facer un rogo para que atendan as demandas dos veciños de Pedrouzos. Levan máis de 2 meses, 3 meses demandando que se arranxen as pistas que van hacia do Coto Pilar hacia a aldea de Pedrouzos. Non só polo arranxo da pista, sino a peligrosidade que neste momento ten a pista. A pista ten un burato de máis de 1 metro de profundidade. Tuveron que os veciños señalizar con unhas cintas e con uns pequenos postes para que os animais ou as persoas que baixan do Coto Pilar ou as persoas que suben de Pedrouzos hacia o Coto Pilar que non teñan ben señalizado ese buraco, porque é realmente peligroso. Están moi preocupados. Levan desde o mes de xaneiro reclamando esta mellora. Sabíamos que
había problemas, a mellor un pouco co tema da climatoloxía, pero bueno, son horas de que se poña solución a este problema, sobre todo para que non haxa un maior problema, que caiga alguén ali ou que teñamos calquer accidente, vale? E bueno, que polo menos que o señalicen mellor do que está, tamén, e que tamén se recollan as augas que lle baixan tamén para os veciños, que hai ali unha canaleta e unha gavia tamén que está totalmente destruída, vale? E bueno, é iso que queríamos que tuveran en consideración dos veciños de Pedrouzos, vale? Vamos a ver, coñecemos o problema, estivemos ali vendo, efectivamente, a auga minou esa pista, unha pista de concentración, e, bueno, sabemos o tema. Non empezamos a arreglar no seu momento porque discurría moitísima auga e, entonces, non arranxaríamos o problema, senón simplemente o manteríamos no tempo. En calquera caso, coñecemos o problema e vamos solucionar o problema. Sabemos que é un sitio complexo, que se estreitou a pista, polo tanto, hai un burato moi profundo e vamos a arranxar. Entonces, o rogo que me fai, xa digo, conocíamolo e vamos a arranxar, evidentemente. Entonces, non habendo máis asuntos que tratar, damos por finalizado este pleno. Boas tardes. A diferencia do señor Romero, que digo boas noites, estamos entrando no pau.